Eh, como, como decía, eh, vou a facer un, pues pois un un comentario sobre eh, o que está sucedendo cos mercados do sexo, a, a, sobre todo a día de hoxe. Eh, vou tratar de obviar cuestións que pois, conoceré desde sobra, por, por eh, bibliografía, polos medios de comunicación, etc. Non vou explicar as diferencias entre un clube e un piso eh, pero si sí vou a comentar eh, o que están cales son os contextos, os circuitos das traballadoras do sexo ahora mismo desde aquí, desde Galicia non? E, eh, e despois vou a pasar unha segunda, unha segunda parte da miña intervención, quero eh, que seña pois, sobre, sobre estas dinámicas da industria do que chamamos a industria da salvación non? e eh, bueno, sin máis contingencias, pois vou ir empezando non? Eh, a parte de, do filósofo Manuel Cruz Vou a facer un guiño tamén a os padres fundadores das ciencias sociais. Comencei por un filósofo eh, contemporáneo, agora vou a un dos fundadores da socioloxía, como é Durgen. Eh, Durgen, como sabéis, nas, eh, nas reglas do método sociolóxico, eh, fa hincapié en o que ele chama definición do objeto a definición do objeto de investigación. Eu penso que isto é moi importante, e eu digo por unha razón, temos que ter moi claro eh, sobre que estamos falando e que é o que estamos investigando. E isto, por desgracia, moitas veces non sucede. Non é o mismo falar eh, de prostitución Eh, vamos a chamar voluntaria ou traballo sexual ou servicios sexuais que falar de trata de personas. Non é o mismo falar de explotación laboral que falar de explotación sexual. Entón, son, penso que moitas veces nos debates nos perdemos dunha forma un tanto estéril porque non cuidamos un pouco eh, o que dunha forma moi clara e sencilla nos explicaban xa os primeiros sociólogos non definir realmente do que estamos falando e hai que ser tamén un pouco consecuentes se si estamos falando eh, se si estamos facendo, por exemplo, unha investigación sobre eh, migrantes rumanas non podemos extrapolar isto ao que está sucedendo coas migrantes brasileras en Dubai. Por exemplo, son, evidentemente, existen correlacións e similitudes, pero son contextos e circuitos diferentes. Entón, isto a mí me parece básico. E outra cuestión básica, que ahora me cambio un pouquinho a outra ciencia social, como é a antropología, por un dos fundadores do que é a epistemología antropológica, como é Malinowski. Eh, eh Malinowski eh, pues nos decía, eh, como te des aquí la transparencia, dice, si alguien emprende una expedición decidido a probar determinadas hipótesis y es incapaz de cambiar en cualquier momento sus puntos de vista y de desecharlos de buena gana bajo el peso de las evidencias, no hace falta decir que su trabajo no tendrá ningún valor. A mí esto parece -me, eh, fundamental. Quiero decir que todos los investigadores... temos, eh, estamos constreñidos pois, por un marco social, por determinadas teorías que foron imbricando un pouquiño a nosa forma de pensar, a, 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 nosa, a nosa mirada, eh, os nosos puntos de vista, pero se si realmente somos ou pretendemos ser científicos sociales, debemos de, ter, de estar preparados polo menos para ter a flexibilidade suficiente como para cambiar de dimensión de perspectiva e incluso chegado o caso admitir os errores que cometemos e un pouco seguir a realidade social a realidade social é cambiante entón temos que adaptarnos a esa realidade social o que, por exemplo, eu durante todos estes anos pois unha das poucas cousas claras que, que sí que podo trasladarvos é que a, o colectivo de traballadoras sexuais unha gran cantidad das traballadoras sexuais son traballadoras sexuais é dicir, eh, actividade de prostitución voluntaria non son eh, personas, mulleres travestis ou homens eh, que viñeran que chegaran aquí eh, auspiciados polo crimen organizado por grandes mafias non son personas que estuveran coaccionados nin eh, constreñidos ao ejercicio da prostitución, son personas que se atoparon con multitud de problemas, eh, pero son problemas de outro tipo que, que comentarei, problemas de precarización no ámbito do traballo, problemas relacionados sobre todo coas institucións de control social, redadas policiales, etc. non, Eh, o tema da migración, En fin, sin embargo, e seguindo, e suscribindo que nos enseña Malinowski, eh, ao mesmo tempo que, que comento isto, eu tamén teño que tratar de manter a honestidade suficiente e eh, se si algún día me atopo con contextos radicalmente diferentes, pois a próxima intervención, eh, por suposto que darei conta de, de todos estes datos e resultados. Eu agora mesmo, Eu levo un par de anos traballando co colectivo rumano e, e bueno, vou iniciar o meu terceiro viaxe que vai ser máis, máis profundo na área de Moldavia, que, como sabedes, é unha das zonas de orixen de, de moitas das migrantes rumanas que se dedican ao traballo sexual e donde parten algúns circuitos, sobre todo hacia a Turquía e tamén a España. Non? E, eu estou tratando de aprofundizar e de seguir estes circuitos e tamén unha figura altamente controvertida como é a figura do que nos chamamos o chulo, que é o peste rumano. E, entón, bueno, eu si a volta da miña expedición eh, matopo con casos de, con, con unha eh, cuantificación significativa de trata, eh, pois non teñades dúbida que, que así o farei constar que pode ser un pois, pues bueno, pues un certo xoc para os meus posicionamentos teóricos a, ata, ata esta data, pero xa digo, a realidad é totalmente dinámica, cambiante, a industria do sexo como calquer outro contexto eh, que se move na clandestinidade, na legalidade, na desregulación, son contextos eh, donde as cousas ainda cambian máis de prisa moitas veces. Non? Ben, e, as definicións que a min tamén me parecen fundamentales a hora de abordar, eu quero que teñades claro cal é o meu, a miña perspectiva, o meu marco teórico, para min é crucial e fundamental distinguir o que é a trata de seres humanos do que é o traballo sexual. E, cando eu falo de unha sobredimensión dos casos de trata, non estou dicindo que non exista a trata. Desgraciadamente, temos casos documentados de trata de seres humanos, non só en contextos de prostitución, contextos da industria textil, en contextos da minería, en contextos aquí en España da construcción, en contextos do empleo do traballo doméstico, é dicir, hai máis contextos e actividades donde existe trata. Non obstante, eh, Moitas veces, moitas veces, no, é moi frecuente, é redundante e hai uns certos intereses que despois comentarei en sobredimensionar esta realidade. Entón, é fundamental, a trata de seres humanos é un fenómeno e é unha problemática diferente que garda pouca relación co, co que é a dinámica do traballo sexual normalizado. É a que as persoas que están desempeñando un traballo sexual dunha forma consciente eh, é voluntaria. E despois tamén, en relación con isto, unha diferenciación entre o que é explotación sexual e explotación laboral. Unha gran maioría eh, das mulleres coas que eu traballei e traballo eh, sufriron en algún momento ao largo da súa trayectoria eh, neste, neste contexto explotación laboral. Explotación laboral cuidado, non é, porque aquí moitas veces tamén hai confusións, que un empresario dun club de alterne, cando as traballadoras eh, non cumplen, por exemplo, co seu horario de traballo, pois que pretenda impoñer unha sanción. Iso, en principio, podría ser admisible dentro de calquer contexto laboral. Moitas veces parece que en cuestións da industria do sexo eh, os empresarios ou empresarias dos negocios eh, ne, ne, nesta, nesta actividade deberían de reconvertirse a ONGs para quedar absolutamente eh, limpios e inocentes a efectos de ter problemas coa, coa lei. Non, o que, o que é inadmisible é que nun local seña un piso de contactos ou un club non exista calefacción. É inadmisible e indigno que as traballadoras non teñan os recursos eh, de sanitarios eh, e de habitabilidade do, do local mínimos é inadmisible eh, e isto xa nos levaría un pouco a esa, esa línea roja que separa a, a prostitución voluntaria do, do, da trata eh, que a traballadora sexual non teña unha capacidade e un margen amplio de selección da clientela eh? E son inadmisibles moitas outras cousas, como os horarios, alto, horarios eh, incansables, un montón de horas, de pé, en fin, cuestións que poden ser máis ou menos extrapolables a outros contextos. Isto sí que moitas veces o atopamos. Non todos os negocios eh, da industria do sexo, afortunadamente, son así, ni moito menos. Eh? Pero sí que é certo que, mm, eh, con certa frecuencia, existen negocios deste tipo onde hai este, toda esta serie de, de, abusos. Pero todos estos casos habría un poquinho que, rem, que remitilos e eu penso que sería moito máis eh, fructífero ao que entendemos ou configuramos como explotación laboral. Non explotación sexual, que a explotación sexual, evidentemente, é coaccionar, obligar a unha persona eh, a manter relacións sexuales en contra da súa voluntad. Que estamos falando eh, de, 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 de esclavitud, de circunstancias e condicións de esclavitud, sin ningún tipo, ningún género de duda. Eh, os mercados do sexo eh, na nosa comunidade autónoma. Eh, bueno, so, eh, de conocimiento público, clubes, barras americanas, os pisos de contacto, me preguntaban, ahora fai un momentinho, eh, que pasaba cos pisos, se había un incremento, Eh, hubo un incremento no seu momento, ahora, evidentemente, a crisis económica que sufre España eh, pois incide en todos os ámbitos. E, desde logo, que os mercados do sexo están sufrindo, elevan anos sufrindo eh, a crise económica. O diñeiro non fluye, os clientes non teñen diñeiro, os clientes non compran sexo, nin servicios afectivos, e, polo tanto, as, as traballadoras sexuales eh, moitas veces o que, están facendo, o que están facendo é abandonando a actividade e moitas veces o que están facendo é transnacionalizando máis aínda a súa actividade. É dicir, cando antes unha migrante brasileña que se dedicaba á prostitución en Galicia eh, facía un itinerario de plazas ao longo de toda a nosa comunidade, pois estaba en Lugo, nun club, despois pasaba un piso, despois igual iba a facer unha plaza a Madrid, E andaba un pouquiño con un recorrido dentro das nosas fronteiras, ahora o que estamos vendo, e isto son os datos actualizados, é que eh, están eh, indo a facer as plazas a Francia, Marsella, Toulouse, Dijon, e algunhas incluso pois, a, a outros países europeos, como a Suiza, do cual falarei un pouquiño despois, e tamén as máis atrevidas eh, están indo ao país que ahora mismo, polos datos que eu teño, está sendo máis rentable, que é Dubai? Claro, para poder eh, transnacionalizar e eh, amplificar o campo de acción do que son as plazas, o ejercicio da prostitución é necesario ter papeles papeles salvo conducto legal que é un permiso de residencia. Entón aquí eh, o que estamos vendo é que moitas eh, migrantes latinoamericanas que viñeron sobre todo a principios da década pasada, Moitas se beneficiaron, coincidiu un pouquinho co bunda industria dos mercados do sexo en España en general e en Galicia tamén en particular, eh coincidindo co que foi a última gran regularización extraordinaria, estamos falando do 2005, é eh, a regularización de zapatero, pensade que todas estas personas, mulleres eh transexuais e eh, homes tamén, hoxe en día teñen un permiso de residencia permanente ou moitas a doble nacionalidade. Entón, eh, esta circunstancia lle permite es permite unha posibilidad de dar o salto eh, a, a outros países e poder traballar con unha certa comodidade. Aquí, en este caso, por exemplo, as rumanas, eh, aunque Rumanía, evidentemente, forma parte da Unión, pero se encontran con algunhas dificultades ao marxen da, da estigmatización que sufren algúns colectivos eh, por relacionar eh, moi directamente o que son eh, en clave étnica a, a mundo da, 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 delincuencia eh, pensade que Rumanía non permite a doble nacionalidade eh, para obter a nacionalidade unha persona rumana pois, pues, ten esperar pois, pues, dez anos e a maiores perder a súa nacionalidade rumana. Non? Entón, hai, quer dizer, as cuestións legales e xurídicas son fundamentales para entender tamén eh, as cuestións económicas, por suposto, son prioritarias, pero despois tamén toda esta normativa que a nivel global é moi variopinta, é moi distinta e a nivel incluso europeo hai unhas enormes diferencias, non ten absolutamente nada que ver o que está pasando en Suecia co que está pasando en Holanda, co que está pasando en Suiza, entón, eh, todas estas son condicionantes que evidentemente influyen no, no, nos, nos circuitos e no movimento eh, nos mercados do sexo. Os fluxos migratorios, que vou a pasar un pouquinho outras diapositivas para que vexades, e, sobre todo, o, o tema do auxe e do declive. Eh, aquí hai un boom hasta, o ano, hasta que empeza a crisis. Eh, hasta o ano 2007, aproximadamente, tiñamos pois, non só as capitales de provincia, Lugo, Coruña, etc., con unha implosión dos pisos, dos grandes clubes, eh, non tanto os, o que son os barrios tradicionales, que, como sabedes, pois, teñen eh, eh pois unha involución mm, hacia a súa total extinción, falo da comunidade autónoma galega, eh, pero, sin embargo, a partir da crisis isto cambia. Entón, se eh, pechan pisos que por, xa por esencia son negocios de vida efímera. En Lugo, mm, no seu momento, eh, cando eu rematei a investigación con colombianas e brasileras, o traballo de campo aproximadamente no ano 2007, estábamos nos movendo nunhos 50-60 pisos. Isto é un dos, dos poucos datos cuantitativos que vou a deixar, porque son moi enemigos dos datos cuantitativos. Eh, pero, bueno, nos estábamos movendo en eses términos. En Coruña, pois un pouquinho máis. En proporción, eh, habría máis pisos de contactos incluso en Lugo, non? eh, me decía antes un compañeiro, bueno, os, os anuncios da, de, da prensa, dos medios de comunicación son bastante indicativos, por exemplo, dos negocios dos pisos. Oxe, cada vez menos. Por unha razón, eh, a, o enemigo number one das migrantes que se dedican ao traballo sexual, gustame máis esta expresión, migrantes que se dedican ao traballo sexual, porque en casilla menos, cando falamos de traballadora sexual, que eu tamén utilizo, porque me parece máis emancipador que a expresión prostituta, non obstante non deixa tamén de encasillar, porque eh, moitas das mulleres coas que eu traballei, eh, pois eu levo con elas máis de dez anos, e ao largo de todos estes anos se dedicaron á prostitución, pero tamén se dedicaron a moitas outras cousas, polo medio, eh, pois hai casos de que traballaron Eh, na limpieza, traballaron na hostelería, outras montaron negocios, unha panadería, eh, hai o caso dunha muller que foi camioneira durante varios anos, en fin. Por que vamos a limitar, eh, deteriorar esa identidade da persona tamén con un encasillamento, como pode ser o de traballadora sexual? Entón, eu prefiro o caso de migrantes eh, que se dedican ao traballo sexual. Si sí que utilizo a expresión traballo sexual, sobre todo para distanciarme desa de diferenciación eh, entre o que é a trata e o que é a prostitución voluntaria. Non? Entón, a partir de, do ano 2007-2008, o que temos é unha disminución tanto nos pisos eh, como, por suposto, nos clubes. No tema dos clubes, ao marxen dos grandes clubes que, que todos conocedes, os grandes clubes aquí en Pontevedra, houve algún clube así máis ou menos que eu calificaría de, de tamaño medio ou alto. E eh, os grandes clubes, pues, tuvemos, temos un en Lugo, en eh, Coruña, estarían un par deles, dous, tres, e eh, despois o que está en Vigo aquí ao lado do, do, do aeroporto. Serían os megaclubes con unha infraestructura amplia, unha gran, digamos que, habilitados dunha forma bastante amable, eh, tanto para, para clientes, sobre todo para clientela, pero tamén neste este caso para, para as traballadoras. E despois, o que ao marxen destes negocios, o que hubo tamén é un incremento dos pequenos clubes de alterne, clubes de carretera, que estos, sobre todo, son os que se levan a palma on, no, nas condicións precarias, e moitas veces abusivas. Estes pequenos clubes, non? E eu aquí podía contarvos casos de, de xente que non tiña, porque moitas veces, cando pensamos de empresarios no, no, no ámbito dos mercados do sexo, a todos se nos vai un pouquinho o imaginario colectivo eh, a un home que ven dos círculos do, do ambiente do mundo da AMPA, eh, con eh, relacións en pois pues, no tráfico de, de personas ou en negocios turbios, etc. Eh, realmente, pois, pues, por desgracia, en algúns casos sí que é así, pero moitos outros non. Eu coñezo, por exemplo, pois se me ven aquí a memoria, pois un, un funcionario de Correos que deixou o seu traballo para montar un club en, en aquela época onde eh, eh, había un pouco esa implosión e eh, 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 montar un club, pois era moi rentable porque circulaba moito dinheiro, pero todo isto coa crise económica foi desaparecendo. Hoxe en día, eh, pois calquer negocio que teña algún tipo de vínculo coa hostelería, pois é, eh, é eh, eh complicado, é eh complicado mantelo. Eh? Por iso, ahora mismo, eh, aquí estamos vivindo un declive do que son os mercados do sexo. Eh, hai un dos últimos negocios que eu observei que sí que está mm, incrementando a rentabilidade, quizás é o único que eu conozco, eh, son as saunas eróticas. Saunas eróticas diseñadas para un pouco marcar a diferencia, donde non se vende un sexo explícito de relacións sexuales en toda a regla, eh, como nos clubes eh, de carretera, sino que combina un pouquiño que son servicios de masaje, eh, o que entendemos todos por un masaje normal, Eh, con eh, algúns masajes de línea un poquinho máis erótica vale? Eu penso que máis ou menos me, me seguides todos, non? Pois esto, este tipo de negocios están sendo dos máis rentables en Madrid, en Barcelona. Eu non conozco que chegara, eu teño relación con algún, alguna destas empresarias, porque curiosamente as, eh, as empresarias destes negocios un pouquinho postmodernos e máis recientes son mulleres, mulleres que veñen de ámbitos que non teñen nada que ver con ese imaginario siniestro eh, do mundo eh, turbio e do lado oscuro, e incluso pois, hai un caso dunha empresaria das máis exitosas hox, hoxendía en día que ven do contexto académico. Eh, non vou a dar máis datos por se si acaso. Eh, entón, eh, claro, eu, na última entrevista que tuven con esta persona, eh, me decía, claro, aquí está funcionando moi ben por Barcelona, en Madrid tamén nos vai super ben, pero claro, isto en Galicia non nos atrevemos todavía porque non vemos que seña un negocio que poida funcionar, non? Estamos falando de servicio, o mínimo servicio pois sería a partir de 200, 250 euros, entón, pois, pues, non habría todavía un mercado claro no actual contexto económico. Decir, dos poucos negocios da industria do sexo, hoxendía, que están indo para arriba en clave rentabilidade, ata o momento en Galicia non nos estamos, eh, non nos estamos vendo. ¿vale? Bien, eh, cando falamos de mercados do sexo, a quen me estou referindo? A quen me estou referindo? Por norma xeral, cando falamos de prostitución, fixamos a nosa ollada nas mulleres, traballadoras sexuais, traballadoras do sexo. Ben, ojo, non todas as traballadoras do sexo, como sabedes, son mulleres. Hai un porcentaxe moi significativo, sobre todo en términos relativos, de transexuais, travestis. E aquí, sobre todo, no caso de Brasil, hai bastante que falar. Tanto é así que, sin pretender ahora dar cifras, pero sí que hay algunas estimaciones donde algunos autores falan de que casi las tres cuartas partes do colectivo trans traballaron ou se dedicaron en algún momento ao traballo sexual. Isto supera, pero con creces, ao colectivo femenino e, por suposto, ao masculino, que tamén o no hai que moitas veces quedan aí un poquinho cando se debate, cando debatimos eh encendidamente sobre a cuestión da prostitución son un os colectivos que están aí e que permanecen sempre no no ostracismo, como se si non, como se si non existisen. Ben, outro outros actores moi importantes, por suposto, non importantes, absolutamente indispensables no comercio sexual son os clientes. Ben, Eu aquí volvo outra vez a mentar aos grandes padres fundadores, a Malinowski, a Durgen. Eles sempre o que dicían que para facer, por suposto, etnografía, traballo de campo, facer investigación científica, o que debemos desenrolar e construir con esforzo e con dedicación é sempre, pois esa capacidade, mantendo ese distanciamiento académico e científico, pero esa proximidade, esa empatía coas personas, cos sujetos, que son personas, eh, que son personas ou sujetos cos que traballamos os científicos sociais, eh, hai que desenrolar sempre unha empatía, unha empatía, eh, pois unha mínima tamén eh, proximidad, eh, por suposto, respetar seus dereitos fundamentales, a intimidade, dignidade, etcétera. Ben, por desgracia, tamén teño que decir que desde o mundo académico isto moitas veces incumple dunha forma pois bastante, vou a decir, preocupante. Si facemos un estudio sobre clientes, me parece importantísimo, e me parece que son os actores que hai que ter moi en conta ahora de eh, non só de debatir acerca de posibles futuribles ou políticas públicas, sino tamén eh, simplemente a efectos de facer unha investigación social, eh, hai que contar con eles, é un actor absolutamente fundamental. Se si non hai cliente, non hai traballo sexual. A traballadora sexual necesita do cliente. Non? Ben, eh, quenes son os empresarios? Outro actor fundamental nos mercados do sexo. Ben, pois os empresarios son os donos de clubes, aquí utilizo masculino porque unha maioría eh, dos empresarios nos clubes de alterne, sobre todo nos megaclubes, son homes, homes sin experiencia na prostitución en canto a, a vela exercido. Eh, Sí que hai algúns clubes de máis pequeno tamaño donde as empresarias son mulleres que anteriormente traballaron como traballadoras sexuais. E despois temos as mamis, ó, que chamábamos antes madams, mamis é un término émico latino, eh, sobre todo porque ó, utilizan moito as, as migrantes colombianas, ecuatorianas, incluso brasileras, eh, que eh, son as em empresarias de pisos, sobre todo pisos de contactos e de pequenos clubes. E as donas de casas de masaxe que aquí no caso de Galicia non, non temos casos documentados. Eh, unha figura tamén moi polémica é a dos mediadores, dos intermediarios. Aquí hai que incluir o que son reclutadores, personas que, sobre todo, cando vivimos ese boom, Eh, esa implosión de un gran eh, auge nos mercados do sexo e que cando corría moito diñeiro, pois os clubes de Galicia tiñan contactos e eh, xente que viaxaba eh, pois de, de Galicia, de Pontevedra, a Lugo, a Brasil, a Colombia, a Venezuela, eh, e eh, eh, captaba mm, Eh, captaba, entre comillas, a, a, a mulleres eh, que tiñan deseo ao mellor de, de, vir, de vir a España e, bueno, a veces, a veces con engaño, sobre todo no que era as condicións. Moitas veces elles prometía que iban aquí a ganar diñeiro ás puertas e, eh, dunha forma relativamente fácil e cómoda e isto sí que na práctica era raro que sucedera. Reclutadores, despois temos as cafetinas. A cafetinas é un término émico brasilero que en Brasil está moi consolidado. Eh, é de difícil traducción. É un personaje pois, sociolóxicamente, etnográficamente moi interesante. Surge sobre todo nos contextos das travestís. Son, suelen ser eh, tamén travestís, eh, muller, personas do colectivo trans, que axudan durante todo o que é o período de transformación corporal, tanto corporal como de traslado a, a outro país. ¿no? Participan un pouco, son os que invirten eh, en, en diñeiro, teñen os contactos cos negocios, cos, cos clubes ou cos pisos aquí en Galicia, etc. É a figura da cafetina. E despois temos tamén o... o Coloquei vos aquí o peste porque realmente é unha figura émica trascendental cando nos referimos ao movimento, ao colectivo migratorio rumano. Os rumanos a migración rumana, non vayamos a despistarnos, está cerca de un millón de migrantes no noso país, que sí que é certo que coa crisis económica tamén foron eh, hai rumanos que, que xa comenzaron a marchar, pero, ojo, que tamén siguen vindo. Eh? Entón, o saldo é ahora mismo negativo, pero estamos en 800-900 mil eh, migrantes rumanos e isto significa que é o number one no ranking en país de origen migratorio no noso país. Eh, e isto é moi importante. Eh, moitas veces, eh, falando con colegas, eh, me comentan, bueno, sí, eh, Pepe, é certo que sí, as brasileiras, os indías, colombianas, están facendo, desempeñan o traballo sexual, ou cando traballan en estes contextos, pois é dunha forma máis ou menos consciente, voluntaria, non teñen agentes externos eh, que, que, que as eh, parasitan, etc. Sin embargo, as mulleres do oeste e as africanas, sí. En fin, hai que ter cuidado. Eh, temos que remitirnos a os estudios empíricos, temos que recabar datos. Isto non se fai nun día e isto requiere, por suposto, eh, de colaboración entre os diferentes países, colaboración que a día de hoxe ainda non existe. Eh, nos daremos conta que a veces tampouco as cousas non son nin blancas nin negras, sino que hai unha amplia gama de, de grises. No caso dos chulos rumanos, o, eu, o que estou hasta ahora, hasta a fecha, eh, observando é eh, a existencia de moita parexa, eh, parexa home-muller, home rumano que ven coa súa noiva rumana, de Galati, de Moldavia, de, en fin, de Prajova, veñen para aquí, o el non traballa, ela traballa na prostitución, e el, pois, eh, vive das rentas do traballo dela. Eh, temos tamén casos onde o, o rumano, en masculino, non ten xa solamente unha noiva, senón que ten dúas ou tres mulleres. Isto sucedía moito nos circuitos hacia a Turquía, pero tamén o no vemos en, eh, en España, eh, en Galicia. Pero hasta ahora, hasta a data, eh, eh, con total sinceridade, esta é unha investigación que teño en curso na cual O que vos estou contando son conclusións, por suposto, provisionais. Pero os datos que teño hasta ahora son de colectivos reducidos e pequenos. Que tamén sucede no, no ámbito delincuencial. Moitas veces se fala dos rumanos como as bandas organizadas do oeste. E realmente o que estamos atopando e vendo son o que os rumanos se autodenominan como brigadas. Unha brigada é un rumano máis espabilado que vive nun barrio pois eh, de pauperado, de ploieste dunha zona industrial en declive en Rumanía, que ten certa experiencia que estuvo en España e o que fai é eh, animar a dous, tres rapaces moito máis xóvenes que lles paga un salario para vir a roubar eh, de unha forma itinerante eh, roubo facendo giras eh, eh, por distintos puntos de España. Pero son non deixan de ser un grupo de tres, catro rapaces xóvenes eh, que dista bastante do que podemos entender se si queremos ser rigurosos, estrictos en su, con unha, unha, un entramado mafioso ou, ou crimen organizado, están bastante longe son bastante aficionados nese sentido entón, moitas veces o que estamos, o que estamos atopando é un gran número deste tipo de, de vínculos non? entón, moitas veces a mí gustame máis falar en término de chulo ou de peste como un vínculo, como un tipo de vínculo que admite diferentes posibilidades e eh, eh, non en tanto encasillalo nunha categoría de personas para evitar unha criminalización previa xa de antemano que pode ser un pouquiño peligroso. Despois, seguindo con isto, proveedores de servicios. Isto moitas veces se nos pasa desapercibido. Desde que hai a crisis, eu conozco casos de algún taxista que casi tuvo que deixar o taxi e dedicarse a cambiar de actividade porque tiña xa casi un empleo eh, algo especializado no, no, co, coa súa clientela das mulleres, das traballadoras do sexo a, nos clubes. E que coa crisis tamén se veu moi, moi afectado. Non? Os taxis, os abogados, os médicos en estes grandes clubes que tamén moitas veces se van a de ter o seu propio médico privado, en fin, hai toda unha serie de venta e oferta de servicios que permanecen un pouquinho moitas veces na trastenda e que forman parte, non deixan de formar parte eh, do que a dinámica e a interacción social nos mercados do sexo. Eh, por suposto, os vendedores de, de preservativos, sábanas, que moitas veces nos dicen, claro, esta, estes vendedores, de, sobre todo os que venden os condós, os que venden as sábanas e todos estes artículos eh, eh, funcionales para o que é o desempeño da prostitución, Claro, van en condicións a veces que poden ser máis abusivas ou precios máis caros e van aos clubes porque as traballadoras que están nos clubes están obligadas ou están coaccionadas. Non, por desgracia, moitas veces non. As mulleres moitas veces non salen dos clubes e dos pisos porque teñen medo da policía. Iso é a realidad que moitas veces eu atopei. E, con isto non estou dicindo que, por desgracia, non haia, sobre todo, habido, eh, casos, en Lugo tuvemos un, moi sonado, eh, aí a, a, últimos da década dos 90, eh, de un clube que sí que eh, pechaba, este era de libro, eh, eh, retirada de pasaporte, pechar as portas pola noite, en fin, un caso de coacción a, ao ejercicio da prostitución, que inda a pesar de que as mulleres que traballaban en ese local desempeñaban a prostitución o traballo sexual voluntaria conscientemente baixo ningún concepto era admisible ese, esos abusos que xa rayaban no que sería unhas condicións de esclavitud. Ben, e despois tenemos tamén como participantes e actores nos mercados do sexo o que chamamos industria da salvación. Cando eu falo de industria da salvación, isto non é unha expresión que me inventase eu a recollo dunha antropóloga americana que é Laura Agustín, que foi un pouco a que acuñou e puxo en circulación no ámbito académico eh, esta expresión, é un pouco para referirse sobre todo a eses outros elementos, actores, grupos, asociacións, que desde un posicionamiento ideolóxico moitas veces contrario á prostitución ou inclusive coa intencionalidade de abolir ou terminar coa prostitución, non deixan de participar na propia dinámica dos mercados do sexo, para ben ou para mal. E, por suposto, eu mismo, teño que ser honesto, non deixo de ser un agente, entre comillas, un actor eh, que, que, que está aí fluindo nos mercados dos sexos que eh, desde o momento que faz eh, pesquisa, que faz etnografía, eh, iso implica estar coas personas, convivir coas personas, e eu teño que reconocer que son un elemento máis e un actor social máis dos mercados do sexo, penso que a unha escala bastante pouco significativa en algúns casos, pero, bueno, isto eh, tamén pode ser discutible, porque, sobre todo, cando faz investigación cualitativa longitudinal, é dicir, cando te tiras moito tempo convivindo con, con personas que están eh, eh, asumindo outros roles máis, máis duros no ámbito do mercado do sexo, como son as traballadoras sexuais, pois, a veces, tamén, esas líneas rojas son fáciles de trasvasar, desde unha informante clave que che pide que, por favor, que ti como como investigador, que tes un estatus eh, de eh, clase social normalmente máis alta e tal, pois a ver se si me podes firmar unha carta de invitación para que veña a miña colega de Brasil que non pode entrar. En fin, podía contarvos aquí un montón de anécdotas que a min, en algunhas circunstancias, pois teño que reconocer que me puxeron en, en, en en dilemas morales eh, importantes, non? É que, bueno, pois pues, tratei de resolver pois, pues, da forma que millor puiden, non sei se a mellor ou a peor, pero estas cuestións se dan. E non, non deixas de ser un actor máis, non? Eh, recordo, por exemplo, eh, en unha estancia, sobre todo cando traballaba cos pisos de contactos, na época de máis apogeo nos pisos, eh, pois incluso as, as traballadoras me pedían a veces, bueno, oh, Pepe, axúdanos aquí que estamos, vamos a, estamos redactando os anuncios. Non? Elas, as traballadoras do sexo, elas facían, sempre facían os anuncios. So, fai un pouco de gracia a veces cando se dice, non, estos son os proxenetas que poñen os anuncios e tal. Eu sempre vin nos pisos de contactos as mulleres, o que collían era o periódico, collían, mira, a Maripil puxo este anuncio, ah, pois pues esta vou poñer un moito millor. ¿No? Cuidao, non, cuidado, non poñas o nombre tal, porque senón, en fin, todo este tipo de historias, ¿no? E eu reconozco que teño participado algunhas veces, en algunha ocasión, en ese xogo, e hasta se ten publicado o anuncio que eu coloquei con boa intención, de oh, Pois pues esta este anuncio, mira, pon así e tal, que pues, queda así, penso que pode ser bastante, eh, pues, pode dar bon resultado. Entón, non deixas de ser un actor, eh? cando estás en algún en maneira, dunha forma continua, eh, os investigadores formamos parte tamén dos mercados do sexo. Para ben ou para mal. Ben, paso un pouquinho a comentar vos o, o tema migratorio. Eh, vou a pasar totalmente desos laio, despois facédeme todas as preguntas, os comentarios que queirades acerca da cuestión migratoria. Eh, a prostitución, xunto con outro tipo de actividades e de traballos, eh, hai que reconocer que... Un, un deses eh, espacios, unha desas actividades que foi máis denostada eh, pola población autóctona e que foi sendo eh, ocupada e activada por eh, personas estranxeiras, por inmigrantes. Mm? Non só a prostitución, pero sí, o caso da prostitución, o empleo doméstico, eh, en fin, e outros, e outros espacios que todos conocéis. Ben, eh, as normas xurídicas o que son os pactos diplomáticos, os, os textos internacionais, tratados, etc., entre eh, distintos países son fundamentales para entender un pouco tamén esta dinámica. As condicións socioestructurais de cada país, por suposto que sí. Hoxe en día, por exemplo, Brasil, Ecuador, Colombia, que son países que de alguna maneira están reactivando eh, polo menos o seu, a súa economía, isto motivou que haxa que estemos vendo un descenso na, na población de traballadoras do sexo desta nacionalidade que está sendo suplantada por outros colectivos de outros países onde permanecen ou se, fa, ou se cronifican eh, o que son o déficit socioestructural. Bueno, estamos falando de, de República Dominicana, con cuestións de desempleo, con, con un porcentaxe no PIB moi importante eh, relacionado ca industria do turismo, afectada pola crisis da Europa, isto fai que migren, que migren máis, eh, e agora que haxa unha segunda onda de mulleres eh, migrantes a, a, a Europa, e Estamos falando tamén de Rumanía, onde, bueno, como todos sabedes, un país que, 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 que está nunha situación eh, bastante xunto con Bulgaria, pois, pues, eh, bastante crítica. Entón, eh, datos máis recentes. Aquí tedes un, pois, pues, un pouco eh, un repaso do que foron os fluxos, sobre todo nestas dúas últimas décadas, non? de migrantes. Isto eh, está referido á nosa comunidade autónoma, a Galicia. Eh, a Galicia, o caso concreto de Galicia. Hai, por suposto, que durante as nosas pesquisas eh, detectamos xente de outras nacionalidades, pero ben, as máis significativas están aquí. Eh, dentro de, todas, de todos estes colectivos, eh, pois eh, fago hincapié nas migrantes dominicanas, polo que comentaba, porque hai dúas oleadas eh, pois, moi divididas no tempo, como é o caso das dominicanas asentadas finais dos 80, e que agora outra vez están ocupando eh un lugar moi moi relevante no, nos mercados do sexo en Galicia, eh recentemente. Vais, estamos falando de mulleres xoves que claro, eh non en todos os casos, pero si sí pensar que o feito de que hubiera unha oleada anterior ten a ventaxe de que contan con redes informales, redes de apoio á migración, unha cadena migratoria consolidada, que eso axuda moito máis á integración, eh, a, a hora de de asentarse aquí. Eh, Colombia foi moi importante, sobre todo, hasta o ano 2001, despois co exixencia de visado, houve aí un cambio drástico, as migrantes colombianas deixaron, deixaron de vir e foron suplantadas polas migrantes brasileiras. Brasil é un país que moitas veces se pensa no, que en Galicia non hai máis que brasileiras e tal. Ojo, Brasil é un país moi grande e é un país onde a migración é moi pouco significativa. Brasil ten unha gran relevancia do que é a migración interna. Hai unha, un grandes fluxos migratorios eh, pois de, de, de do norte, hacia o sur, hacia a área metropolitana, etc. Pero realmente o porcentaxe de migrantes brasileños en términos brutos en España é irrisorio. Estamos falando de cento a poucos mil migrantes eh, brasileiros para, para todo o país. O sea, pouquísimo. Claro, son máis ou menos o mesmo número de migrantes da República Dominicana, pero coa gran diferencia en términos relativos do que é a población dominicana co que é a población brasileña. E despois, ojo tamén, eh, e aquí me remito a todas estas reflexións que son moi importantes coas cuestións do estigma, do rechazo social, da victimización, en canto ás inferencias entre eh, eh, o que son os, o, a cuestión étnica determinadas actividades. Entón, claro, a racialización da muller brasileira. Isto está moi traballado polos antropólogos e as antropólogas en Brasil. Aquí estamos menos acostumbrados. Pero do porcentaxe pequeno de emigrantes brasileños que temos en España, que sí que está feminizado, como todos estes colectivos que estou citando, pero non, nin siquiera a maioría das migrantes brasileñas que están en España se, eh, se dedican ou dedicaron aos traballos dos mercados do sexo. Temos de todo da académicas da hostelería en fin ahora ben sí si que é certo que cando prestamos atención aos mercados do sexo entre o ano 2000 e o ano 2007 hai un gran predominio e unha gran consolidación dese pequeno colectivo en términos globales de Brasil no que a súa a súa omnipresencia nos mercados do sexo É dicir, en, en, términos sencillos, que no, na mitad, na primeira mitad da década pasada, ibas a un club, ibas a un piso de contacto, e unha gran maioría das traballadoras sexuais, mulleres, homes e travestis eran brasileños. Sin embargo, isto ahora cambiou. Eh, isto eh? ahora cambiou polas todas as cuestións un poquinho que, que apuntaba. ¿no? Eh, cuestión de Brasil, é eh, moi curioso que, así como na República Dominicana, temos un poquinho... Eh, de todo, eh, está bastante repartido, as migrantes brasileras que traballan nos mercados do sexo en Galicia teñen eh, un orixen bastante localizado geográficamente e veñen dos estados centrais que son Minas Gerais e Goiás que é o centro do país e veñen de Sao Paulo a área metropolitana de Sao Paulo que claro, a área metropolitana de São Paulo ao seu mesmo tempo é un enclave estratégico de migración interna. Moita migrante paulista, na realidad non é paulista, sino que é mineira, eh? porque xa traen toda unha trayectoria personal ou familiar de migración interna, que sí que ese tipo de migración é moi importante. E despois, no norte, hai unha presencia importante do estado de Rondónia, E, curiosamente, dunha ciudad en concreto, unha da, quizás, a segunda ciudad en importancia, despois da capital, como é Ariquemes. En eh, Lugo, en eh, Coruña, en Santiago, cantidad, eu conocín, conozco cantidad de mulleres que se dedicaron ao traballo sexual e que, curiosamente, proveñen desta ciudad de Ariquemes. Bueno, claro, Ariquemes é unha cidade moi grande, eh? non é como Lugo, como Pontevedra, evidentemente, pero sí, sí que son eh, unhos enclaves xeográficos de orixen moi, moi concretos. Eh, no caso de Rumanía, no caso de Rumanía, temos un orixen, sobre todo, eh, na, na área dos, do que é a, a, a región de Muntenia, que é esta parte de azul da baixo, sobre todo do, da, do distrito de Prajova, Eh, eh, e tamén do que está aquí en color morado que é a parte de Moldavia a, a, parte da, a Moldavia rumana que é unha área, digamos, unha área, área quizás máis pobre, eh, máis castigada eh, polo, polos problemas de desempleo, eh, o esquecemento, eh, o, ma, unhas pésimas condicións no rural, etc., é eh, donde moitas mulleres migran e eh, eh, e salen eh, de, de Rumanía para, para viaxar pois, non só a España, sino tamén a Italia, Turquía, etc., non? Ben, no caso da República Dominicana temos Bueno, un poquiño de todo, temos temos desde migrantes que xa se dedicaban á prostitución, eh, por exemplo, no, nas provincias máis turísticas que ten a súa lógica, porque traballando non tramado do, do turismo, pois se fan contactos, bueno, empresarios españoles que invertiron ali, tal, podías me axudar para viaxar a España, se dan todo ese tipo eh, de contactos e de interacción no, o, co cual, se, de alguna forma, se activa a migración hacia España. E despois temos aquelas provincias máis rurales, como pode ser San Juan, como pode ser Bauruco, eh, ou incluso Pedernales, Que, que temos bastante migrante dominicana o interesante desta deste colectivo é que mm, hai unha segunda oleada muy recente eh, muy recente ahora mismo están vindo eh, bastante mm, muller dominicana xoven eh, de, de estas provincias ven a transnacionalidade eh, unha das circunstancias eh, seis. Eh, unha das circunstancias das características un pouco sui generis do colectivo do colectivo brasilero é unha presencia significativa de travestis, eh, pois, cousas que, por exemplo, non, non se dan no colectivo rumano nin siquiera no colectivo dominicano, o sea, moito moi menos en Brasil, cando falamos de traballo sexual eh, non só hai que falar de mulleres, sino hai que falar dunha presencia moi importante de travestís, eh? de travestís e, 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 e tamén de homes. Eh? E tamén de homes. Eh, despois temos tamén outra circunstancia é que moitas destas traballadoras sexuales de Brasil xa teñen unha cultura migratoria se recalaron antes de chegar a España en terceiros países, seña porque ejerceron eh, non só no seu país, sino que ejerceron en outros países latinoamericanos, ou antes de chegar a España ejerceron en outros países europeos. Ben, este carácter transnacional ahora mismo se está, está plenamente reactivado a causa da crisis económica. Eh? As mulleres que antes non salían de España, pois agora se preocuparon moito de ter os seus permisos en regla para poder dar o salto a Francia, sobre todo a capital, a París, e ao que son as grandes ciudades do, do sur. Isto leva a que moitas traballadoras sexuales que estaban aquí asentadas en Galicia, pero de, de anos, de, de toda, de, que levaban aquí dez anos tranquilamente, conozco bastantes casos, que agora están eh, arrendando pisos En, en Barcelona sobre todo en Barcelona, Cataluña porque eh, están abandonando de una vez por todas Galicia porque geográficamente é moito máis estratégico para eh, ir e vir nestas plazas hacia, hacia os países do norte de Europa, sobre todo a Francia Entonces, hai moitas mulleres que ahora se deixaron de vivir na nosa comunidade e están vivindo en Cataluña pola razón de que están traballando en Francia ou porque están traballando en Suiza ou están traballando eh, en, outros, en outros países. Non? Eh, ahora mismo, os países donde que máis están indo, se digo, son Francia eh, e Suiza. E é moi curioso. Francia o... Francia ahora mismo está con un modelo eh, máis abolicionista eh, prohibicionista que, que o caso español. En Francia, traballar na prostitución está resultando máis complicado que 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 hoy en España eh sin embargo as mulleres están viaxando igual. Eh moitas veces se dicen de forma clara que elas antepoñen aos riesgos que entraña a viaxar a rentabilidade. A prostitución, o traballo sexual ten eh como calquera outra actividade os seus pros, os seus contras. Ten uns inconvenientes eh moi grandes, dos cuales eh, a Palma quizás aleva eh quizás non, eu estou seguro é unha cuestión ao meu suicio, que é o estigma, o rechazo social. Eh? Traballar na prostitución parece que é unha marca a, a, a lume que se colocan na frente e que te deixa absolutamente rotulado de por vida. Sin embargo, ten unha ventaxa que admiten e confesan as traballadoras sexuais, que é unha alta rentabilidade. Non nos engañemos. Cando falamos de traballo sexual, estamos falando de personas que sobre todo non agora coa crisis económica en España, pero sí que hasta mediados hasta o ano 2007, 2008 estaban eh pois obtendo ganancias de de miles de euros, non vou aquí a dar cifras, eh cada un eh que pense nas que queira, pero estamos falando de cantidades muy importantes. Eh eh entón, claro, se si a prostitución deixa de ser rentable pois entón sí que non ten nada máis que inconvenientes, porque a gran ventaxa precisamente é a alta rentabilidade. Entón, esa é unha razón fundamental para que as traballadoras do sexo se estén desplazando hacia outros países, non? Francia. E o destino agora un pouquiño máis vanguardista é Dubai. En Dubai están obtendo unha rentabilidade bueno, a máis alta que eu conozca a, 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 a hoxe eh, pero bueno, encerra pues unha serie de ejercer ali non podes establecerte ali durante meses, sino que as brasileiras, por exemplo, están indo por intervalos de dúas semanas, están acudindo eh, a través moitas veces de agencias, contactos a través de internet, o que podemos entender a priori como crimen organizado puro e duro, unha agencia eh, que busca, que trata de reclutar e captar mulleres para que ejerzan a prostitución en Dubai, que tens que pagar unha comisión para traballar alá. Eles se ocupan de todo eh, incluso eh, do que é a selección da clientela, etc. E che poñen un traductor. Eh, claro, traductor, árabe ou inglés, é indispensable. Pois incluso con ese caso se están obtendo unhas rentabilidades muitísimo máis altas do que unha traballadora sexual eh, en circunstancias máis ou menos media altas a día de hoxe pode obter eh, de forma totalmente autónoma eh, aquí en España. Eh, ahora hai casos eu conozco varios casos de mulleres brasileiras que están indo a clases de inglés precisamente para tratar de ir desvinculándose de esa rémora nos seus rendimientos que implica o pago dunha traductora como tamén sucedeu en Francia pues agora moita brasileira ya está aprend foi aprendendo o francés eh, pero inda hoxe moitas están pagando a o que las chaman traductoras que son moitas veces migrantes ou incluso hai moita muller francesa, curiosamente, de orixe africano, eh, que, que non teñen ningunha outra vinculación cos mercados do sexo máis que a de ejercer de traductora nun local, eh, nun, nunha sauna, eh, nun, nun, nunhos apartamentos ou nunha sauna. Non? Entón, pois esto, estes destinos son os que ahora se están, se están baraseando. E despois temos o caso de Suiza, non? Eh, os rumanos, as brigadas de rumanos que, que, que están de alguna forma dedicándose ao, ao hurto e roubo con forza, no, non roubo, con violencia, ou con forza, pois, eh, comentan, e eh, é certo, que están dando salto a Suiza, porque ali teñen menos problemas a efectos legales eh, e obtenen unha rentabilidade maior eh, as traballadoras do sexo igual. Que pasa cos mercados do sexo en Suiza? Bueno, como sabéis, Suiza, bueno, é un país moi singular a todos os niveles, pois no tema do mercado do sexo añadiu unha singularidade máis. Pois permite as, mulle, as personas, mulleres, a maioría, con permiso de residencia comunitaria, comunitario, comunitario decir, permiso de residencia, pode ser la, eh, latinoamericana con permiso comunitario, ou casada con, con español, con, con pasaporte comunitario, as rumanas, por suposto, tamén, te das de alta nun ministerio, nun registro que teñen, eh, no de economía e facenda, eh, te das, te inscribes aí nun registro a nivel policial, tens que pagar un seguro, e eh, ben, en fin, che dan un, un pase, un registro, un, perdón, unha tarxeta, en a que podes exercer o traballo sexual en lugares habilitados durante un intervalo mínimo de 90 días que despois poder renovar, ojo, si cumples todos os requisitos que chimpoñen e tal. Ben, vamos a ver, non señamos tontos tamén detrás deste tipo de políticas que podemos considerar pois, eh, alucinantes ou progresistas, tamén se esconden determinados intereses como son de segregación espacial, de afastamento das traballadoras sexuais de determinados espacios estratégicos para as autoridades helvéticas, en fin, o de sempre, non? Vamos a relegar o, a prostitución a determinados lugares onde non seña tan visible, etc. etc non? Pero, en fin, a bote pronto, admite dunha forma un poquinho máis clara a a pois o desempeño do traballo sexual eh pois eh, en determinados lugares no no nese país, non, que por exemplo no caso de Holanda, en no caso de eh Alemania, que teñen unha unha normativa despenalizadora, eh pois hai eh, estamos vendo que se están que se están constituindo como dúas bolsas eh, dous tipos de traballadoras do sexo, as que están legalizadas e as que están traballando baixo corda, porque é moi complicado cumplir coa normativa e coas exigencias da normativa para poder exercer. Eh, no, neses países non? En fin, non hai ningún réximen perfecto eu, eh, e isto é unha, unha, opinión eh, personal eh, me gusta máis, por suposto o modelo holandés, alemán o suizo eh, que non o modelo sueco, eh, eh, pero, bueno, eh, son, inda así, teño, debo de reconocer que teñen as súas disfuncións e é que é complicado que, que consigamos ter un Un, unha normativa eh, pois moi clara e eh, eh, moi favorable sin, sobre todo sin contar con un consenso a nivel europeo claro, Pensade que temos desde unha normativa absolutamente prohibicionista, porque é un abolicionismo prohibicionista, o que hai en Suecia desde o ano 99, eh, donde un cliente, se si é pillado eh, solicitando, sugerindo un servicio sexual a unha traballadora, eh, está cometendo non xa unha infracción administrativa, sino que pasa directamente ao ámbito penal, eh, pois pues temos desde esa ese modelo, hasta o modelo, vamos a, a decir, o suizo, donde existe pues, unha permisi, permisividade eh, eh, regularizada. Eu, personalmente, eh, on, no, o tema da regulación pues, é un tema bastante complejo, o que sí teño claro é eh, o que me considero esencial é a despenalización da prostitución en moitos eh, aspectos. Non? Eh, que isto non significa regulación e a reglamentación, porque reglamentación son moitas veces as ordenanzas que están sacando moitas capitales de provincia que o que están facendo é adoptar o modelo sueco a pequena escala, esconder a prostitución, le, le a determinados espacios en condicións absolutamente indignas ou abrasar eh, a sancións administrativas, a multas, a, aos, a as traballadoras do sexo, como pasa en Barcelona desde fai moi, xa bastantes anos, e eh, agora pois pues, estamos un poquinho incorporándonos a esa moda de multar os clientes porque parece moi guai isto eh, dirá polos clientes ¿no? Porque parece que eh, moralmente eh, eh pues, eh, proporciona mm, un incremento no, no ranking moral ir ahora pola criminalización dos, dos clientes ben, eh, ben, vou ir saltando a cuestións eh, os estereotipos a influencia dos medios de comunicación A cuestión da deuda sí que é unha cuestión eh, que me parece importante a efectos de reflexión. Eh, unha deuda é cando existen dúas partes un acreedor que presta diñeiro a outra parte, que é o deudor que recibe unha cantidad de diñeiro para realizar... X. En estes contextos, pois, estamos falando de poder viaxar a outro país ou ter os recursos, implementar os recursos necesarios para poder dedicarse a unha actividade como pode ser eh, o traballo sexual. Ben, a cuestión é, eh, consideramos eh, que é éticamente ou moralmente admisible a deuda en contextos diferentes, como pode ser pois, a, a deuda para viaxar e traballar no empleo doméstico, no textil ou en calquera outra, outra actividade, e, sin embargo, sistemática e inicialmente o noso imaginario nos vai hacia o crimen organizado cando estamos falando de deudas nos contextos dos mercados do sexo. E eu, a verdade sí si que, por suposto, hai casos de intereses leoninos, pero eu atopei moitos casos donde as traballadoras sexuais, as que non tiñan medios propios, porque hai un porcentaxe moi importante, por exemplo, sobre todo no caso das molleres latinoamericanas que viñeron a Galicia, que elas mismas, pois pues, vendendo eh, cos seus propios aforros ou vendendo bienes muebles, inmuebles, etc., se pagaron o viaxe, en fin. E, e hai aqueles outros casos de personas, mulleres, que non tiñan os recursos necesarios, e acudiron a xentes externos. A xentes externos donde moitas veces tamén eran eses intermediarios dos que falaba antes. Reclutadores, intermediarios, donos de club, contactos, ex-traballadoras do sexo ou traballadoras do sexo, amplificando a súa actividad como reclutadora, e donde estábamos baraxando, ao fin e ao cabo, cantidades de 2.000, 2.500 euros. Vamos a ver. Eu penso que Que o que é unha deuda de 2.000, 2.500 euros para viaxar de Brasil a España, eh, a verdade, sinceramente, non me parece un elemento a ter en moi consideración a efectos de considerarlo oh, como do crimen organizado. Si que, se si estamos falando de cantidades máis altas, aí podemos atoparnos con organizacións que sí que eh, son organizacións donde hai un abuso claro e donde incluso se dan os casos de estirar a deuda. É dicir, tú viaxas a España, eu te deixo 4.000 euros e cando chegas a España vas a este club do meu amigo e cando chegas ali, en vez de 6.000 euros, pois son 8.000 euros. Este tipo de situacións sí que se deron. Eh, sí que se deron, pero son circunstancias que podemos inclusive en estes casos de tratar de incardinar na explotación laboral. Eu penso que obteríamos mellores resultados. Eh, entón, claro, como temos o tema da deuda como un elemento que está aí sempre unipresente na cuestión dos contextos dos mercados do sexo, eh, levános a unha conclusión un pouco surrealista como é a de que realmente os negocios os empresarios dos dos, dos clubes da alterne, dos pisos, etc., para evitar a a suspicacia eh problemas, coa lei terían que funcionar auténticamente como ONGs, senón, sería imposible. Ben, eh continuando, bueno, estos son datos de algunhas investigacións nas que eu participei. O caso dos pisos, unha das grandes ventaxas é que ten unha resencia, sobre todo, é, femenina, é, é decir, que os donos dos pisos moitas veces son é, mulleres. É, é que hai unhas, unhas normas moito máis laxas é, nos pisos que, que por suposto, nos, nos clubes. Ben, bueno, despois preguntades mo que queirades. si, sí, puf, que me enrollo como unha persiana e sempre pasa isto. Ben, vou saltarme... Ben, aquí o tema dos pisos. O tedes aquí na imaxen, estos son fotos que forman parte do book de traballadoras do sexo eh, que, que, que sacaron elas mismas e eh, que despois aparecen, no, no apareceron na, na publicidade. Isto é publicidade artesanal, igual que, que, os, que os anuncios na, na prensa. En sobre a cuestión dos clientes, despois falamos tamén un pouquinho, se si queredes, na ronda de preguntas. Eh, eu son contrario a todos os encasillamentos, xa vos falei eh, do, tema das da, do término traballadora sexual, que me disgusta menos que outros, por suposto, prefiero anos luz que o de muller prostituída, porque muller prostituída para min é falar en parámetros de trata de seres humanos e non de prostitución voluntaria. Non? Pero, non obstante, non é un término maravilloso e nunca se deben casillar eh, eh, as personas, eh, esto das clasificacións taxonómicas é sempre peligroso. Ben, eh, esa relación, ese vínculo entre o cliente e a traballadora do sexo admite unha serie de grises de todos os matices imaginados e por imaginar. Eu conocín de todo, desde o típico listillo que alardeaba dos seus contactos coa brigada de extranjería para tratar de obter un beneficio, eh, hasta aquel cliente que terminou enamorándose ou que foi un aliado amnegado eh, eh, pois na, na vida da traballadora do, do sexo. non. Ben, eh, vou a pasar xa un pouquinho, aunque me queda pouco tempo, eh, a, a segunda parte que é a, o que eu denomino industria da salvación. Vou a ser moi, moi rápido. Ben, eh, como comentei antes, eh, é unha expresión que, que acuñou a antropóloga Laura Agustín e que aquí pois incluímos organ, eh, organizacións non gobernamentais, asociacións, funcionarios, as institucións, expertos, eh, expertos, eh, toda, toda unha serie de actores que, de alguna forma, desde unha necesidade de axudar e eh, de proyectar eh, esa, ese activismo de axuda e solidaridade, non deixan de formar parte de ese entramado, de ese, de, de ese contexto, de esos mercados, e eh, tamén a través dunhos intereses hai unhos intereses en clave económica e isto é es moi sencillo eu ¿eh? non vou aquí perder o tempo ahora con cifras pero podeis coller o doga se si tedes un rato libre e mirar ¿eh? que tipo de organismos ou ONGs eh, pois pues son mm, eh, subvencionadas polas institucións públicas eh, pola xunta pola súa luita contra a trata de personas que ao final moitas veces non se está facendo un activismo tanto de luitar contra a trata de personas como de campañas en contra da prostitución, que son cuestións totalmente distintas. Eh, ben, eh, unha crítica que eu fago a todo este entramado, sobre todo colocando a nivel teórico como unha posible reflexión para debatir, é que desde esta perspectiva, desde o posicionamento dos expertos, non deixa de ser un pouco unha invasión cultural o que algúns chaman un colonialismo ideolóxico. É dicir, eu desde a miña perspectiva de home, muller, occidental, clase media, etc., etc., pois eh, me sinto coa capacidade e coa autocomplacencia suficiente de poder dirimir entre o ben e o mal. E eu son eh, capaz de, de alguna forma, resolver acerca do que é máis conveniente para mulleres dos países do sur, mulleres inmigrantes, etc. etc. Ben? Eh, un pouco isto pois, xa o trataban eh, autores eh, como sociólogo Howard Becker, etc. etc. Eh, ben, eh, permitídeme un unha recomendación bibliográfica. A mí un das, dos últimos libros que, que, me, que me encantou realmente sobre, sobre esta cuestión da industria da salvación eh, é o de Elizabeth Pisani, que ademais eh, Elizabeth Pisani eh, ven desde o ámbito da epidemiología. É unha muller que traballou para, para a UNUSIDA e que traballou ademais na área na rexión donde hai máis problemática de trata de seres humanos, donde hai máis eh, implosión do traballo do sexo, como é o sudeste asiático, estamos falando de Camboya, Tailandia, etc. E eh, eh, ten un libro brillante que se chama La sabiduría de las putas, burócratas, burdeles e el negocio del SIDA, que me parece... Eh, que recomendo sobre todo a todos os que queirades un poquinho profundizar ou ter unha, unha fonte so, sobre o tema non? E, e di unhas cousas moi, pero que moi, moi certeras non? e por exemplo, la maior parte de las ideologías son religiosas ou políticas, pero tamén nos topamos con as convicciones de lo políticamente correcto de los activistas. Estas ideologías influencian lo que investigamos en relación al sexo e las drogas e determinan como lo hacemos. El dinero, por supuesto, sigue a las ideologías dominantes. Esta dirección, eu penso que isto dá eh, moito, moito no clavo. Eh, aquí en Galicia, de que estamos a falar, eh, sin irnos ao sudeste asiático, de que estamos a falar ou que quero dicir eu, coa industria da salvación en Galicia? Ben, eu non vou a poñer aquí nombres propios, porque senón despois igual eh, me levan ao xuzgado directamente, pero sí que vou a comentar o que son determinadas accións. Campañas contra a trata en principio, fabuloso. Eu penso que aquí non habrá ninguén en este foro que non levantaría o brazo para sumarse á luita contra a trata de personas. O problema é que desde o momento que cando se fai unha campaña de trata de personas baixo este tipo de mensaxes ou baixo este tipo de mensaxes, fijadevos, abaixo, O redor do 90% da prostitución consumida en Galicia está controlada por mafias. Que quer isto dicir? Que a inmensa maioría das mulleres que desempeñan a prostitución, traballo do sexo, están traballando, engañadas, coaccionadas, e dicir, estamos ante eh, trata de seres humanos. Bueno, a min gustaríame, e o deixo aquí colocado, Que me indicasen alguna vez, se si é posible, as fontes de semejantes cifras. Eh? Afortunadamente, eu estou convencido, estou totalmente seguro de que isto é unha exageración, afortunadamente. Eh? Dios nos librara de que isto fora realidad. Pero que interesa é eh, na confusión sistemática da prostitución coa trata de seres humanos? O tedes aquí moi gráficamente, está, está unha campaña de aquí, de Galicia, Día Internacional contra a, a Explotación Sexual e a Trata de Personas. Estamos falando da trata de seres humanos. Sin embargo, aparte destes porcentaxes tan escandalosos, eh, nos ponen un, unha imaxen dos anuncios de contactos. Os anuncios de contactos que o que utilizan eh, nos mercados do sexo cotidianamente. É dicir, unha confusión moi clara entre a trata e a prostitución. Vamos a outro contexto, se si queredes, un poquinho máis eh, máis claro a, a, a acción policial inmigración e prostitución e eh? con isto vou rematando vale eh, Fai unhos anos, a policía, cando facía as súas redadas nos clubes de Alderne, se poñían as botas, porque unha imensa maioría das mulleres non tiñan papeles, non tiñan permisos de residencia. Como sabedes, a maioría viñan con permisos eh, de turistas, se quedaban aquí, etc. etc. Bien, pois, eh, procedimiento sancionador, eh, detención policial, expulsión, internamiento nun centro que aquí en Galicia sempre o teñen máis complicado, porque en Galicia non hai centro de internamiento estranxeros, entón implica moita logística para a, a, institución policial, porque teñen que le, levarlas en coche, hasta Madrid, etc. etc. Pero ben, había toda esta serie de circunstancias. Non hai nada que criticar estricto sexo porque a policía está facendo o seu traballo que é un control migratorio pasa que o fai selectivamente, que iso é outra cuestión. Ben, un dato totalmente recente, totalmente quente, o que están facendo algunhas brigadas de estranxería a día de hoxe nos clubes de alterne. Están indo aos clubes de alterne, claro, piden documentación, rumanas, pasaporte comunitario, eh, brasileras, colombianas, paraguayas, permiso de residencia en regla, claro, pois por donde elles metemos mano? A ver, permiso de residencia comunitaria. Permiso de residencia comunitaria casada con español. Parexa de feito con español. Muy ben. Venga usted por comisaría. Ten que vir usted a comisaría. Eh? Esto é unha súa obligación. E vai a ter problemas, vai a ter problemas si Pobre de usted, como non vai a comisaría e acuda en tal data, porque entonces non vai a poder renovar e vai a perder os seus papeles. Non me estou inventando nada. Gostaríame non ter que dicir eso, pero é unha realidade. Literal. Tal cual, bien, llegan las ciudadanas brasileras eh, a comisaría, si aparecen solas, pues siguen la misma dinámica, si van acompañadas de abogado, entonces ya o jefe o jefa de la brigada xa, cambia de actitud. No, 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 esto no era obligatorio, no, no, esto era, no, eso sí, si, si quer colaborar y e tal, porque esto por lo tema de la trata, en fin. Bueno, están, eh, ¿qué es lo que están haciendo? pois pues facendo unhas engañando a as migrantes para que vayan á comisaría cando non teñen, eh, nin por que facelo eh con esta excusa de luita contra a trata de mulleres, flaco favor, que están facendo a a a aos recursos necesarios que deberíamos de implementar para facer forza en contra desta lacra, e o que están facendo é, a ver, usted que, que traballa no club, xa sei que traballa no club tal, porque fixemos a redada aí, e, canto cobran polo pase, e, logo, quen é o dono, e, que comisión cobra, e, que tal, e non a obligaron algunha vez, e, non sei que, non sei canto. Então, bueno, evidentemente, con un, car... un cabreo justificado as, as mulleres porque non teñen xurídicamente ninguna obriga de ter que pasar por ese lance desagradable e eh, isto o están facendo, o están facendo ahora e a mín isto me parece eh, me parece lamentable e me parece engañar aos ciudadanos e me parece a todos os niveles non solamente as migrantes sino tamén a, a, a todos porque porque eu non me quedo tranquilo, eu sei que existe a trata de seres humanos. Nun porcentaxe, xa digo, afortunadamente, moito máis, máis pequeno que, estas, que estes porcentaxes de escándalo que salen. Pero sí que existe. Pero todos os recursos que estamos utilizando ao final son este tipo de entrevistas e este, esta obstaculización que a obtención de permisos, renovación de permisos de residencia, porque non te lo pierdas, eh, as amenazan, eh, unha muller casada, se si está casada, non pode estar nun club, ahora mesmo. non pode estar nun club. Entonces, esto cheira un pouco a un intervencionismo atroz do Estado, xa no ámbito privado, dos ciudadanos. É o que me parece un pouco inadmisible. Isto está sucedendo agora. Son datos agora. Claro, este tipo de actividades eh, policiales, pois son, eh, justifican e legitiman de alguna forma a súa labor. Claro, que era o que facían ao final Co, coas migrantes e es daban un, un folleto de de, de unha campaña en contra da trata, a policía falla as súas estadísticas, eh? máis puntos para eles eh... Elles daban tamén propaganda, por exemplo, do Proyecto Esperanza, isto non é unha crítica, ni moito menos ao Proyecto Esperanza, pero, quero dicir, isto é realmente o que estamos facendo para luitar eh, contra a trata de seres humanos? Eu penso que, que aquí o estamos facendo realmente, realmente mal. Se focaliza todos os recursos, todos os millóns os miles de euros que nos gastamos en posavasos donde poñemos eh, como, como esta transparencia que colocaba antes eh, de, de, eh, que toca moito a fibra emocional da, da xente, lógicamente eh, que non vai a un club de alterne porque o que estás facendo é mercar a un ser humano eu creo que estos cartos sinceramente irían moito millor gastados especializando eh, a determinados funcionarios, asentes policiales, etc., para investigar de verdad e profundizar e focalizar os seus esforzos na trata de seres humanos. E non estar dando a roncha todos os días eh, a a todas as mulleres que están traballando dunha forma perfectamente normalizada eh, no, no, tanto nos pisos como, como, nos, como nos clubes. Eh... En fin, eh, penso que me estendín demasiado, quizás non fón o suficientemente claro, disculpádeme, moita, moitas cuestións así algo en ensaladía rusa, pero, bueno, penso que coloquei a posibilidad de alguna reflexión para que ahora eh, fagades un turno de intervencións, eh, fagades eh, todos os comentarios e eh, preguntas sobre calquer cuestión que eu poida eh, contestar. Vale, estou a vosa disposición.